Está grabando, sí? Sí? Vale. Bueno, vamos a ver, eu teño este posita aquí que é unha nota para acordarme unha cousiña que quero contar. Esta por aquí, e este que ten a estructura do que teño que decir está por aquí, e ademais teño o libro de Foucault, de A orde no discurso, e con todo isto, pois preséntome. Son Tomás Lijó, e pedíronme que vos dea un par de consellos para... para perderlle o medo a cámara. E agora podo facer un de... Si, non, deixa. Porque entón podemos facer isto, non? Queda ben, non? Fano moitos youtubeiros. No, fai un. Pero hai moita... Bueno, pois ese... Non sei. Tampouco se trata de que copie, pero bueno. É que, a ver... A danza epiléptica, non? Eu teño... A danza epiléptica, si, chamas así? Hombre, chamo eu. Bueno, hai... É que a verdade que fan cousas extrañísimas, fanse cousas... É absolutamente sorprendente o que podes atopar polo YouTube. Estou pensando en facer un canal de youtubeiros coa miña nai, que é unha cociñeira estupenda que mira o que fixo de min. Bueno, son Tomás Lijó e pídenme que vos envíe un par de conselliños para lle perder o medo á cámara. Vale? Estive rompendo un poquinho a cabeza e tardei en facervos este vídeo porque son unha persoa moi tímida, ainda que a veces me tiren bolas o público, o que cadre, pois son unha persoa moi tímida, e cando teño que ser como Tomás Lijó, pois cóstame traballo, teño que darlle moitas voltas, e así, non? E sabedes que fixen eu, aquí hai unha nota, moi ben, estaba aquí, sabedes que fixen eu para vencer a timidez, que é o que me axudou sempre para poder facer pois o payaso diante das cámaras e diante do público e así? Pois inventarme un personaxe, inventarme unha máscara. Poñendo unha máscara por diante, eu me poño a falar largo como se fora outra cousa e de cote xa son capaz de facer calquera cousa. Pois este foi o meu truquele, foi o meu truco, a min funcioname e consigo estar máis cómodo que o mellor falando como estou falando agora, que casi me pregunto pero que son eu para vos dar consellos. Pero teño que darvos, así que o consello esencialmente é este. Buscade o vosso propio truco, pasadeo moi ben co que facedes, e tampouco vos obsesionades demasiado con que saia demasiado ben, porque a veces o mellor é inimigo do bo, que é un dos cousas que tiña apuntados neste post precisamente. E teño dúas cousas máis apuntadas no post. O primeiro, que non hai que lle ter medo a cámara, porque o peor que pode pasar cando fagas o teu vídeo é que saia mal. Tampouco vai acabarse o mundo. E outro dos consellos, este gústame moito, que a cámara non fai mal ningún, a non ser que xa tiren a cabeza. Xa está, eu creo que xa está desta vez. Bueno, vou mirar e se está ben, envío. Veña. Onde paro? Xa, porque significa que teño que editar, ora? No, é así inteiro, non? En vídeo estou, pero hai un corte. Unha conversa contigo e todo, que máis dá, está guai, creo que está gracioso. A ver, paras. Creo que está guai. Porque me pasa un...